Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español. Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Hoxe en Couceiro volveremos a falar dos calacus. Pois sí, xa falamos, sí. Pero bueno, pero que o día é moi apropiado, claro. Tamén, eh? Entón, estase... Pero estaba a pensar que falamos das chulas de calacú, porque era algo como así como moi da miña memoria culinaria, pero hoxe volveremos a falar dos calacús, pero non imos comezar con iso. Imos comezar cun premio. Pues sí, comezamos. Bueno, non, perdón, imos comezar co premio. Sí, realmente é o premio da literatura galega por excelencia, non? O Premio Xerais de Novela 2017, neste caso Santiago Lopo, con A Arte de Trobar. E nesta obriña transcorre polo século XIII. Obriña, dicimos, polo número de páxinas, pero non polo traballazo no, que tivo este home. En realidad, o de Obriña, eu decía máis en plan... Cariñoso, moito... sí. Non iba ni... Neste caso... Vou te contar unha cousa. Non tiña por... non me miña conta, pero acordei agora por obra, por galego... Oxe, sabes a quen lle expliquei o significado da palabra chosca? Chosca, chosco, de decir a alguén... Está chosco, sí, pero está chosco que de que non ve. Sí. A Lorenzo Silva, o autor de todas estas novelas de... Bueno, xénero policial en España, claro. Premio Planeta, no seu día. Pois expliquei yo que significaba en Galicia, porque eu dixen de que non ves que está aí. Dixen yo a cámara, xusto, dixen yo, que parece que estás chosca. E estaba Lorenzo Silva ali ao lado. Que chamaches, non? E dixo, que dijiste? Expliquei yo que era chosca. Entón, libriño, que os galegos somos moi de... Efectivamente, sí. Cousas de... Bueno, pois pues este libro... Sí. Mira, transcorre no século XIII. Os protagonistas son un grupo de artistas itinerantes que van percorrendo o Camiño de Santiago e van facendo representacións nos distintos puntos do camiño. Van de volta, eles viven, son de Compostela e fan o camiño de volta para volver a chegar á súa cidade. Ajá. E van parando. Pero polo medio atopan, bueno, pues hai por aí unha muller que se une a eles. Estamos nunha época moi convulsa de... Andan as cantigas polo medio tamén, non? Porque hai... A ver, estamos nunha época de persecucións religiosas, de convulsión política. Entón, neste caso están perseguindo os cátaros. Non estaba a Inquisición polo medio tamén. Sí, por eso digo, están perseguindo... Vale. A Inquisición persigue os cátaros e andan atrás dun códice desaparecido que se supón que ten esta rapaza que medio se... En realidad se pídelles unirse a eles para poder acompañalos durante o camiño, un pouco como protección. A partir de aí, pois, aparecen o que ti dís as cantigas medievais, que empezan a estar as cantigas galego-portuguesas, sobre todo, está empezando a desaparecer un pouco as cantigas occitanas. Bueno, por aí vai a cousa. Pero voulle explicar unha cousa rápidamente. E o Arte de Trobar, por claro. Non é un rollazo de libro, eh? Non, explicado así parece que... Claro, porque non, a xente cando lle dís, século XIII, os cantigos, sí. O camiño, din, uff, que... Non, é un libro... Está entretido. Moi entretido. E está moi ben escrito. Cuns capítulos moi cortiños para que se xa moi áxil a súa lectura e... Ten cantigas, sí, é certo, que ten cantigas polo medio, tanto cantigas galegas como cantigas occitanas, pero... Pois Santiago Lopo, A Arte de Trobar, que é o Premio Xerais de Novela 2017. Un home que xa esta é a súa quinta novela e que as anteriores xa foran premiadas e recoñecidas en diferentes galardóns. Non digas nada, facemos así. En galego xa. Pipi medias longas. Xa non hai nada que explicar. Moito, non... Se acaso podemos comentar un pouco que hai certa polémica con ese libro, xa o ano pasado, cando saiu publicado, creo que foi o ano pasado, en castelán, ou hai 2 anos, edición íntegra, un pouco polémica no sentido de que, a ver, Pipi é unha rapaza que vive soa, acompañada dun cabalo e un macaco. Sí. Entón, hai xente que defende que representa un pouco a independencia, a autonomía dos nenos,
nenos, a libera e tal, pero hai xente que tamén di que, a ver, que eso, un neno solo non pode vivir sin ir á escola, sin... Mira, isto é televisión e ás veces non debería dar a miña opinión sobre certas cousas. Estou canso de xulgar cousas. A ver, hoxe falaba con unha nai aquí. Cousas de 1945, ou seja, xulgar un texto de 1945 ca evolución da sociedade de 2017. E que absurdo. Hoxe falaba con coa nai precisamente dunha rapaza que veu e que o leo é unha rapaza de 7 anos e decía, claro, simplemente o que tiven que facer é ela iba lendo, pero comentaba comigo facerlle ver que isto é unha historia, que ficción, que non é real, que hai unha rapaza que fai... E que ficción. Que, claro, por eso, que ficción, é o que se refiere, que son cousas que isto non vai poder facer ela, pero ao mesmo tempo hai outras cousas que sí é bo que faga. Que esa autonomía para certas... Pareceme polémicas tan absurda. Isto é como se si non lle deixamos aos nenos ver a película de mascotas, porque claro, como vai un neno pensar que as mascotas, cando seus donos marchan, fan unha vida paralela. Falan, claro, sí. Falan e cousas. E sobre todo con contextos, con filmes, con cousas que xa están feitos. E o mellor, hoxendía, pues claro, lóxicamente non teñe ningún sentido, pero hai que xulgalos, primeiro, como peza de arte, como peza de arte. E segundo, hai que xulgalos no tempo no que foron feitos. Maravilla. Resumindo, que unha maravilla. Pensando, un clásico sí. Que hai moitis... Mira, nos, a verdade é que é unha obra que estamos vendendo moi ben. Eu pensei que sería moito os pais o mellor da miña época que vimos a sí. Serie e que era un pouco nostálxico, non, para os rapaces, pero non, resulta que hai moitos rapaces de agora que lles poñen os capítulos bellos daquela de Pipi que lle gustan. Sabes o que me chama a atención, pero chama moitísimo a atención porque o certo é que eu nunca lle botara un ollo ao libro de Pipi, que os capítulos que realmente son como aventuras independentes, independentes sí. Que son, pois eso, 4 ou 5 páxinas, sí. Correspóndense con moitos capítulos da serie, claro, que son obras maestras, eso, porque sí. Facer de 5 páxinas dun sí, libro, facer un capítulo, e aquí hai clásicos como Pipi xoga as quedas ca policía, sí. Ten o famoso capítulo en que Pipi va a tomar o té cunhas señoras, están Tommy e Anika, claro, están o señor Nilsson e o cabalo, que era... No, o cabalo é o señor Nilsson. No, macaco, no, macaco, señor, e o cabalo, non sei como se chamaba. Sí. Non sei como se chamaba na serie, pero bueno, que é eso, un auténtico clásico de Astrid Lindgren, anda que me puxen igual de los nomes. En galego, editado por Calandraca, Pipi Medias Longas. Espera que vou dicir outra. Espera, que xa que temos o día, claro, a xente dirá, pero era calzas largas e agora en galego medias longas. Pois perdoen, a min parece moito máis normal medias longas que nin que nos 70 que foi cando chegou aquí Pipi, a xente dicía, ai, posto unhas calzas, ninguén dicía calzas, claro, sí. En todo caso en castelán sería Pipi medias largas, pero medias altas, calzas, pero, que hai que ter un vocabulario rico, eh? Oxe, de verdad, é que me... bueno, medias longas, un nome precioso. O último libro que quimos rematar hoxe non é novidade, si é certo que é unha reimpresión deste ano, pero non é novidade. O que pasa é que nos parece a data moi apropiada. Totalmente. O Samaín é mañá, non? O noso, ¿no? Samaín, sí, é mañá. Así que o noso Samaín publicado por Galaxia. O 31 de outubro, a noite do 31 ou 1 de novembro, que isto era a noite de difuntos, pois non, esta é a noite tamén do Samaín. Do Samaín. E neste libriño é un álbum ilustrado e o que nos conta, e bueno, hai unha clase, un rapaces, Antón, vai a clase e vanlle explicar o que é o Samaín. E entón a mestra comeza explicando a orixe, que é unha tradición dos nosos antepasados celtas, de que, bueno, digamos que celebraban o fin do verán. E era o tempo de guardar as provisións para todo o inverno. E tamén era como a noite dos mortos. Claro, porque nesa noite supónse que se abrían as portas para que os mortos volvesen. As portas do alén. Por eso, claro, por eso deixaban os calacús cas luces para que viñesen, deixaban comida tamén. Que esta é unha parte moi chula, que ven aquí un pouco máis adiante. Pero había outra cousa tamén, e é que podían entrar trasgos ou fadas. Ou entón fadas. Ninguén abría portas a noite, porque se si eran fadas, moi ben, que tiñas unha nova sorte. Pero se eran trasgos, era mala sorte. Entón, aquello... se acaso, mellor non abriría ninguén. Entón, por exemplo, contaban, aquí no noso Samaín, antes de que se trouxese a cabaza de América, tamén adoitábamos baleirar
Por exemplo, nabos para facer faróis. Os faróis facíanse con nabos. En Xermade, estes faróis facíanos carremolacha e chamábanse bonecas. Nas Rías Baixas, Porto Novo, Sanxenxo e Cangas do Morrazo, chámanse calacús. Adornaban as cabazas cas espigas de, do maínzo, como se tivesen cabelo, mas non lle poñan luz. Si sabes, en cada sitio tiña as súas tradicións. Así que, hoxe, o noso Samaín. Espera, que tamén vou dicir algo disto. Vale, vale. Que non está inventado, que non é algo que se inventara Antonte, que tamén hai esta cousa de... Non, o que pasa é que foi unha tradición que se perdeu durante moito tempo. Pero hai que recuperar. Entón, non, claro, pero quer dicir, a xente non a coñecía, di, non, é unha invención, non. Realmente si había, o que pasa é que tivemos esquecido durante claro. moitísimo tempo. Hai que recuperar tamén as cousas boas e as tradicións. O noso Samaín, de Galaxia, de Loreta Virot Bermejo, con ilustracións de Nuria Valdeón Balsas. Pipi, medias longas, en galego, chega o clásico dos anos 40 e despois o clásico dos 70 na televisión. Son as aventuras de Pipi, de Tommy, de Anica, do señor Nilsson, que tamén paga moito a pena, e premio Xerais de novela 2017, Santiago Lopo, A arte de trobar. Un libro que nos achega o século XIII, pero dun xeito absolutamente... doado, que a veces cuando utilizas palabras como sí, doado parece pero, que estás infravalorando obra. Sí, pero no, es fácil de entender, digamos. Efectivamente. De poder meterse en esa época. Tres grandes recomendaciones. ¿Ahora para semana? ¿Ah? A ver o que toca. A ver si abrimos la puerta y aparece un trasgo o una fada. Una fada. A también de la semana. Galicia.